Neste tempo de Coresma, a Igrexa do Sagrado Corazón da Carballeira estará aberta durante 24 horas de maneira ininterrompida, con quendas de oración para que sempre haxa alguén no templo, de maneira que os ourensáns poidan achegarse en calquera momento do día ou da noite para rezar. Bueno, a experiencia das 24 horas para o Señor foi un invento, podemos decir así, non, do Papa Francisco, cando empezou o seu pontificado, pois planteou que toda a Igrexa, a terceira semana de Cuaresma, do venres, a terceira semana de Cuaresma, ata o sábado, 24 horas seguidas, houvese a posibilidade nas igrexas que se poidese facer, nos templos que se poidese facer, de ter o Santísimo Sacramento exposto 24 horas seguidas, que estivese pois, un templo, unha igrexa aberto ese tempo todo, e onde se dese ademais a oportunidade aos fiéis de recibir o sacramento da confesión. Así, o bispo fixo oficial a función da Igrexa como lugar sacro destinado á adoración eucarística, así como os rezos e os sacrificios para lograr o perdón espiritual e expiar as ofensas cometidas contra o Santísimo Sacramento e o corazón de Xesús. Coincidiu naquela época en que hubo varios intentos de profanación ou profanacións do Santísimo Sacramento en moitas igrexas, con roubos e cousas parecidas, non? Entón, o bispo dixo, pois unha igrexa que este permanentemente dedicada tamén a pedir pois polo perdón polas persoas que fan estas cousas mal, que ofenden ao Señor no Santísimo Sacramento e que profanan, pois e tamén para pedir, sobre todo, que é unha das ideas fundamentais deste templo expiatorio, polos sacerdotes, pola santificación dos sacerdotes e polas vocacións sacerdotais. Como novidade, ofrecerase unha xornada de formación e oración ao redor da Paixón segundo a Sábana Santa, que nos van a acompañar pois, unhas persoas que están difundindo pois, por toda España ao longo do ano o que ten que ver coa Sábana Santa, non, de Turín, non? Sabemos que é unha pieza, diríamos, unha reliquia, pois que temos fe, non? Pois moi importante da pasión do Señor. Eles van a explicar esta tarde de 6 a 7 nunha conferencia máis de tipo científico e físico, non? O que imparte un profesor de física, evidentemente, pois a realidade da Sábana Santa, que probas se le van feito a nivel científico, que resultado dan esas probas, bueno, todo o que ten que ver do estudio da Sábana Santa, non? E mañá pola tarde tamén, a segunda parte desta diríamos, conferencia, desta formación sobre a Sábana Santa é máis en tipo oracional, non? Tamén de 6 a 7, co Santísimo Sacramento exposto na igrexa, van a dar a segunda parte desta formación, diríamos, sobre a Sábana Santa, que é máis en clave de oración, non? En clave oracional.